Galicia vai destinar 100.000 euros a cada nova ruta aérea que capten os aeroportos. A Xunta pon en marcha estas axudas para captar novos voos ao tempo que se impulsa a promoción turística. O obxectivo é lograr ata 6 novas conexións anuais. Unha furgoneta incendiouse esta tarde nun garaxe do centro de Pontevedra. As lapas afectaronlle tamén o baixo do edificio. Deixou unha enorme fumareda e imaxes espectaculares, pero por sorte non hai que lamentar feridos. Ter gansos na casa non é o máis habitual, pero son os gardiáns perfectos do fogar. Manteñen as ervas do xardín a raya e son grandes compañeiros. Ademais, os seus ovos son moi prezados e a súa fama de agresivos non é de todo merecida. Vémolo despois. Boas noites. A Xunta ofrecerá 100.000 euros por cada nova ruta aérea que se implante nos aeroportos galegos. As axudas estarán destinadas á promoción turística de Galicia nos novos lugares de destino. O obxectivo é captar ata 6 novas conexións anuais. A estrategia é captar novos voos e mantelos a longo prazo. E para iso o Goberno galego vai colaborar co modelo proposto por AENA, que aposta pola promoción turística en orixe. Por cada nova ruta que se estableza nos aeroportos galegos, a Xunta vai poñer 100.000 euros para promocionar Galicia nos novos destinos. Cada voo novo que se consiga en calquera dos 3 aeroportos galegos, a Xunta de Galicia vai a dispoñer de 100.000 euros para consolidar ese voo ou ese destino, non? Eses 100.000 euros se van a gastar en promoción, que é a utilidade que a Xunta e a política que a Xunta levaba facendo ata agora, pero se vai a centralizar nese destino en concreto. O obxectivo é conseguir polo menos 2 novas rutas para cada aeroporto galego. A Xunta abre a posibilidade de que tamén colaboren os concellos de Santiago, Vigo e A Coruña e as deputacións provinciais para asegurar rutas estables. As cidades galegas debemos estar relativamente cerca conectadas e con calquer hub europeo ou internacional, non? Porque senón estamos perdendo competitividade e mobilidade aos galegos e ás empresas galegas. Os 3 aeroportos galegos rexistraron o ano pasado algo máis de 5,5 millóns de viaxeiros, un 7% menos respecto do ano anterior. Os expertos en turismo ven a España como refuxio turístico este verán polo conflito de Oriente Próximo e prevén un crecemento no sector do 2,5%. No caso de Galicia, o incremento elévase a case o 5%. A estas alturas xa hai moitas reservas. O mes forte será agosto, moitos atraídos polo eclipse. Precisamente, imos ca crónica de hoxe da guerra. Benjamin Netanyahu anunciou que vai abrir conversas co Líbano mentre segue bombardeando o país. As negociacións comezarán a próxima semana nos Estados Unidos. Israel busca o desarmamento de Hezbollah, pero Beirut aspira a acadar un alto fogo temporal que permita negociacións máis amplas, como as que van iniciar Irán e os Estados Unidos o próximo sábado. Hoxe cruzou o Estreito de Hormuz o primeiro petroleiro non iraniano desde que entrou en vigor a tregua entre os dous países. España anuncia que vai reabrir a embaixada en Teherán, que levaba 5 semanas pechada pola guerra. O goberno tomou a decisión para apoiar a vía diplomática e o esforzo pola paz que supoñen as conversas entre Irán e os Estados Unidos. Nova sesión no Tribunal Supremo do caso Máscaras, que xulga o exministro Ábalos, o seu asesor Koldo García e o presunto comisionista Víctor de Aldama. Hoxe, a empresaria Carmen Pano contou como entregou 90.000 euros na sede do PSOE en Ferraz. Carmen Pano di que lle entregou a Víctor de Aldama uns 600.000 euros. A cambio, el tiña que usar os seus contactos no goberno para conseguirlle unha licenza de hidrocarburos a outro empresario, a Claudio Rivas. Os cartos leváballos en bolsas á súa oficina, pero en 2 ocasións Aldama díxolle isto. Que si le hago el favor de llevarlo a Ferraz. Asegura que levou a sede do PSOE 90.000 euros. En billetes de 50 e alguno de 100. Metidos nunha bolsa de plástico dentro doutra de cartón. Confirmou no amigo que a levou na segunda ocasión. Se transparenta e había tacos de billetes. Pero, segundo Pano, a José Luis Ábalos non lle chegaba co diñeiro. Todo va moi bien, pero que el señor ministro quiere unha casa. Así que a trama comprou unha casa en Cádiz que lle alugou a Ábalos. Como acabou cesado e o empresario aínda non conseguira a licenza, finalmente desafiuzou do inmoble o ministro. Tamén declarou nesta xornada a filla de Carmen Pano, que foi moza de Víctor de Aldama moitos anos. Entre eles falaron de máis bolsas con cartos. Van Koldo y él a recoger una bolsa a casa del dueño de Air Europa. Segundo Aldama, o dono de Air Europa, Juan José Hidalgo, pagou 500.000 euros polo rescate estatal da aeroliña.
Xuízo en París contra Josu Ternera, o exdirixente da ETA, nun sumario por suposta implicación na banda terrorista entre 2002 e 2005. Trátase do último caso que ten aberto en Francia e que condiciona a súa entrega a España e así responder a 2 euroordes españolas que foran aceptadas pola xustiza francesa. Esta causa suspenderase en outubro a petición do seu abogado por razóns de saúde. Agora ten 75 anos. O Goberno galego defende que as competencias sobre o control das baixas laborais son súas. Yolanda Díaz ameazou hoxe con presentar un recurso de inconstitucionalidade se Galicia crea un organismo autonómico para controlar as posibles fraudes. O conselleiro de Emprego recorda que son o segundo custo máis alto para a Seguridade Social tras as pensións. Vamos a presentar un recurso de inconstitucionalidad por invasión competencial. El señor Rueda, digamos que mata 2 pájaros de un tiro. Por una parte está, fíjense, poniendo en cuestión la profesionalidad de los sanitarios y sanitarias públicas. En segundo lugar, poniendo en cuestión la propia gestión suya de la sanidad gallega. Falar, como falou a vicepresidenta, de invasión de competencias, creo, como dixen xa ao principio, que é algo totalmente desafortunado. E creo que o que ten que facer é preocuparse, como digo, desta problemática, afecta non só a Galicia, senón que tamén ao conxunto de España. Arredor de 2.000 galegos do exterior completaron a súa formación na terra da que saíron os seus pais ou avós grazas a unha bolsa da Xunta para mestrados universitarios e formación profesional. Na entrega de diplomas aos beneficiarios deste curso, Alfonso Rueda destacou que o 80% deles quedan en Galicia ao rematar os estudos. Maite, nacida en Uruguai, estudante dun mestrado na Universidade de Santiago, di que non ven buscar recordos, senón estudar a terra que sempre debullou como propia. Esta oportunidad no es solo un renglón en nuestro currículum, es la certeza de que Galicia no olvida a los que se fueron. Cando a situación se complicou en Venezuela, Alejandro deixou a Universidade de Caracas para estudar unha FP en Ferrol. Todos los días para mí han sido días de felicidad sabiendo que estoy aportando algo aquí. Alfonso Rueda destaca que 8 de cada 10 bolseiros quedan axudando a construir unha Galicia innovadora. Esa Galicia calidade que queremos facer entre todos necesita de todo o mundo. Necesita de sabia nova. Seguiremos traballando codo con codo cos reitores para conseguir a homologación de títulos. Cada ano 250 estudantes reciben esta axuda de entre 8.000 e 12.500 euros. Van a escoitar agora as polémicas declaracións que realizaba o concelleiro de Deportes de Cangas. Porque os campos siguen abertos 2 meses vindo peruanos de Vigo, marroquíes de Bueu, el outro del outro lado e todo el mundo... Non é unha coña, porque vai ao barco das 9:30 da mañán e mira o lote de chavales que veñen coas botas de tacos de aluminio na man. A ver, Geno, pues di un lote de chavales, que te vamos a entender igual. O concelleiro do Grupo Socialista acusou durante o pleno municipal a peruanos e marroquíes de estragar uns campos de fútbol públicos na vila. A alcaldesa, a nacionalista Araceli Gestido, pediulle, como escoitaron, que rectificara esas palabras e sinalou que o mal comportamento nas instalacións deportivas non ten ningunha relación ca orixe dos usuarios. Desde o Partido Popular cualifican as declaracións de ataque xenófobo e piden a dimisión deste concelleiro. Máis asuntos. Desde mañá endurécense as penas pros delitos leves. O roubo dos móviles, por exemplo, cando se cometan de xeito reiterado. É o máis relevante da nova lei de multirreincidencia. Ata agora, os furtos de menos de 400 euros tiñan só multa. Con este cambio, van implicar cárcere se o delincuente comete máis de 3. Ata 3 anos de prisión serán as penas reservadas para este tipo de delitos. Un dos condenados polo crime de Samuel Luís volve estar no centro da polémica. Investígano por darlle unha malleira a outro preso do cárcere de Monterroso. Nos últimos meses xa protagonizou varios incidentes violentos en prisión. Caio Amaral cumpre unha condena de 20 anos e medio polo asasinato de Samuel Luís no Paseo Marítimo da Coruña. Un incendio nun garaxe de Pontevedra xerou moita expectación esta tarde pola gran fumareda que provocou na cidade. Ao parecer, o lume iniciouse nunha furgoneta e o máis importante, Xoel, é que non houbo danos persoais.
Sí, e iso, Pablo, a pesar da virulencia das lapas, e tamén do lugar onde se produciu este incendio neste inmoble na rúa Mestre Soutollo da cidade de Pontevedra. Dende as 5 da tarde estiveron presentes aquí os equipos de extinción para tallar as lapas. Todo apunta a que ese incendio se orixinou neste baixo, nesta furgoneta, e se estendeu posteriormente non só a esa planta baixa, senón tamén a gran parte da fachada lateral deste edificio. O lume houbo que sumar tamén esa fumareda que xerou moita expectación en toda a cidade de Pontevedra, xa que era visible dende distintos puntos, e moitos veciños mesmos se chegaron ata esta rúa para ver en primeiro plano as consecuencias deste devastador incendio. Ata aquí mobilizáronse de feito bombeiros de Pontevedra, tamén axentes da Policía Local e da Nacional, que se retiraron nos últimos minutos. Grazas, Xoel. E membros da Policía Científica tentarán averiguar desde mañá os motivos doutro incendio, o que esta madrugada calcinou unha nave industrial en Sada. O lume afectou a metade das instalacións da empresa, dedicada á instalación de material audiovisual. No momento do suceso non había traballadores no edificio. A alarma activouse pouco despois da 1 da mañá no polígono industrial de Sada. Estaban ardendo o taller e un dos almacéns da nave da empresa tecnolóxica Trison. Bombeiros de Sada, Betanzos, Arteixo e A Coruña uniron forzas ante a virulencia das lapas. As pantallas, paneis LED e outros compoñentes electrónicos altamente inflamables alimentaron o lume ata causar o afundimento do tellado. A nosa chegada xa vimos gran cantidad de fume e que esa fachada xa estaba completamente rota os cristais, o lume xa salía polo tellado. Rapidamente solicitamos colaboración de outros medios. O lume quedou sufocado nun par de horas, pero os bombeiros pasaron boa parte deste xoves arrefriando as cinzas. Houbo que desaloxar un hotel veciño, aínda que xa está parcialmente reaberto. Trison dedícase á instalación de sistemas audiovisuais. No momento do incendio, a nave estaba baleira. Algo menos do 50% das instalacións foron afectadas. Bueno, xa che digo, ahora evaluando, a parte importante que non hai ningún dano persoal. Tamén se salvou a zona de oficinas, aínda que a auga empregada na extinción deixou algunhas inutilizables. De aí que boa parte dos seus 200 empregados vayan pasar unha semana teletraballando. Esta tarde faleceu unha persoa na Pobra do Brollón tras sufrir un accidente co tractor que conducía. Patricia Vilar. Si, malia dispositivo de medios mobilizado non conseguiron salvarlle a vida, o accidente tivo lugar a primeira hora desta tarde contra as 3:30 na parroquia de San Cosme de Liñares. Nun primeiro momento foi a propia víctima, un home de cerca de 60 anos, o que conseguiu poñerse en contacto co 112 para solicitar axuda urxente. Ata o lugar do accidente desprazouse un helicóptero medicalizado con base en Ourense, ademais dos bombeiros de Monforte, o GES de Chantada, a Garda Civil e Protección Civil, pero o home faleceu antes de que puideran evacualo. E xa hai condena por un dos atracadores que asaltaron a casa dun home maior en Carballo con moita violencia. Aceptou unha pena de 8 anos. Cun simple sí, o procesado recoñecía os feitos polos que era investigado. A Fiscalía acusábao de asaltar violentamente canda outras 3 persoas esta vivenda da parroquia carballesa de Sofán. O propietario, un home de 75 anos, ameazárono con dispararlle, atárono e roubáronlle cartos e xoias. Recoñeceu os feitos e reparou incluso parte do dano causado, o cual supuso na práctica unha rebaixa considerable da petición inicial que tiña o Ministerio Fiscal. A Fiscalía pedía para el 13 anos de cadea, porén, antes da vista oral, valorou que durante a execución dos feitos, tanto o investigado que sentou no banco dos acusados como as outras persoas que o acompañaban tiveran o cuidado de evitarlle danos físicos á vítima. E destacou tamén que non consta que no asalto se empregase unha escopeta ou pistola. Todo isto influiu á hora de rebaixar a pena. Quedan 8 anos, dos cuales leva un ano prácticamente preventivo, quedan 7. Queremos que con as ventaxas que te pode ter a nivel penitenciario podría optar rapidamente, se non rapidamente, a medio prazo un 3º grau. A sentenza foi declarada firme. E quedou arquivado o caso de Pablo González. Lembrarán o vigués que se queimou a gorxa e o estómago ao beber auga contaminada con sosa cáustica nun restaurante. A xustiza non é quen de sinalar un responsable. A Pablo González a sentenza caeulle como un xarro de auga fría. A mí lo que me parece más sorprendente es que no se hayan valorado todas las posibilidades y que se deje ahí de manera un poco abierta y sin un culpable valorado en sí.
Nela, a Suiza conclúe que na botella de cristal con auga había sosa cáustica e considera que a orixe da neglixencia estaría no propio restaurante. Atribúe o sinistro a un evitable e previsible erro humano e decreta ao arquivo da causa o non poder identificar o responsable. Sí, me llama la atención es que no se ha llamado ni a declarar a la embajadora cuando nuestro abogado hizo un informe para que se solicitara que declarara y se investigara esa posibilidad. Pablo sufriu queimaduras severas no estómago e no esófago logo de pedir auga con gas embotellada nun restaurante de Vigo. Estivo 20 días ingresado no hospital e na actualidade ten que someterse a revisións periódicas. Porque a partir de ahora tengo que hacer una gastroscopia anual porque tengo un alto índice de riesgo de padecer cáncer de esófago por la ingestión de sosa cáustica, es una secuela que te queda. A magistrada non apreciou fallos na planta embotelladora nin na distribución. Pola súa banda, Pablo continuará pola vía xudicial para que se reabra a causa e se identifique o responsable. Tarde complicada a de hoxe nas nosas estradas con sinistros e con retencións na contorna de Vigo e tamén na Coruña. Comezamos pola A55, que desde primeira hora desta tarde, en hora puntativo, importantes retencións á altura do Porriño en sentido Vigo e que durou horas. Segundo fontes da DXT, non houbo accidentes nin obras neste punto, pero formouse un gran atasco onde desembocan varias vías con moito tráfico nesta contorna. Tamén retencións importantes na principal vía de saída da Coruña, a avenida de Alfonso Molina, á altura da entrada á autoestrada AP9. Un automóvil sufriu unha avaría e quedou parado no medio do carril central. Permaneceu ali ata que puido por fin empurrar o vehículo cara a unha beira e liberar o tránsito na zona. Onde si houbo un ferido foi nun accidente entre dous vehículos na AP9 o seu paso por Vigo. Tamén aconteceu a primeira hora desta tarde á altura de Candeán, en dirección Rande. Foi un particular quen deu aviso ao 112 do incidente, que ademais provocou tamén retencións na autoestrada. Atención, mozos e mozas de 18 anos. A Unión Europea volve a lanzar os bonos para percorrer Europa en tren de balde. Hai case 4.000 prazas para España e o prazo de solicitude xa está aberto. María. O primeiro de todo, hai que ter 18 anos, exactamente os nados entre 1 de xullo de 2007 e o 30 de xuño de 2008. Inscribirse antes do 22 de abril no portal europeo da Xuventude e responder un breve cuestionario sobre a Unión Europea. Se son seleccionados, poderán viaxar gratis en tren durante un mes por Europa. A Comisión Europea ofrece 40.000 prazas, case 4.000 delas para España, con descontos tamén en transporte local, aloxamento, comida ou actividades. Toda unha oportunidade para que a rapazada descubra o continente e viva a súa primeira experiencia internacional. Seguro que moitos deses mozos van levar unha destas cámaras, porque resulta que en plena era da intelixencia artificial puxéronse de moda as cámaras digitais dos anos 2000. As que nos deixan as cámaras do cambio de século son imaxes irrepetibles, unha instantánea no Obradoiro en que se move o fotógrafo porque non hai zoom, a praia das catedrais sen filtros, ou esa maneira de suxeitar a cámara en horizontal e a dúas mans. Eu, por exemplo, utilizo as de meus pais, de cando eran novos, entonces pois é un recordo de que é algo que utilizaron eles, entonces sigo utilizando eu e queda pois na tradición. Están volvendo tanto que xa se disparou o prezo no mercado de segunda man. Algúnas estarán máis de 100 euros seguramente, pero tamén depende da que collas e tamén depende o que ti queiras. Imos a unha tenda de segunda man para comprobalo. Quitanche das mans, xa non que chas quiten das mans, sino unha cámara que fai 2-3 anos vendías en 15-20 euros, hoxe pois 80, 100, incluso 200 euros. Este modelo de 2003 sobe dos 200 euros. O maior inconveniente son as tarxetas de memoria. Estamos acostumbrados, tú hoxe un móvil ten 2 teras, ten 1 tera, ten 512 gigas, as tarxetas de memoria destas cámaras pois son de 64, 32 megas. Que é o que busca entón a xeración Z nestas cámaras máis vellas que eles? Recolle mellor a imaxe, non sei, eu penso que ten o toque vintage, que se leva moito agora. Pacen e manteñen limpas as leiras e a súa territorialidade convérteos ademais en bons gardiáns. Falamos dos gansos, aves que moitos crían na casa como un animal de compañía máis. Fernando está acostumado a ter ocas na casa dende pequeno. Vamos para lá. E aquí estellos, un animal de compañía. Absolutamente, son tranquilas. Se te acercas a elas, bueno, protestan,
porque son territoriales, pero non fan nada mal. Unha cualidade que as converte en guardias perfectas da casa. As ocas fan ruido, cando aparece unha persona, un bicho, elas fan todas en desbandada e afilando co pico, sí. Ademais manteñen as servas baixo control. E uns dentes aserrados e pacen. Andan por aí por esos campos, o que queren é auga, se poden bañar, que lles encanta, van aí ao prado, bañanse e volven elas solas para dentro. Hai que ter ollo co raposo, que ahora hai moitos. Tiña 8, pero con finalas morreronlle 4, precisan espazo e compaña. Unha ocasión tiña 2 e unha morreu e quedou outro e estaba desesperado. E daquela puxemos un espello grande e ali estaba o home tranquilo todo o día mirándose no espello, pensando que era outro. Están en momento de cría uns ovos moi valorados, aínda que Fernando non os aproveita. Para ele o importante é a compaña destes animais, a pesar de que só o máis vello conta con nome. Romo ben, este trouxe da Feira de Santos. Estaba ali a vender porque se pegaba con todos. É un animal tranquilo. Non se fai mal ningún. Xa verás, non fai, non. Vamos aí, amigo. Non son moi guerreras as ocas. Teñen máis mala fama do que fan. Ca primavera os xardíns locen floridos e brillantes, están no seu máximo esplendor. Non é froito da casualidade, non é só plantar e xa está. Mesmo agora, na primavera, hai moitos traballos pendentes para que lozan a súa mellor cara. A alfombra floral dunha cerdeira xaponesa en plenitude conduce aos 1.600 metros cuadrados do xardín que desfruta Isabel desde hai 16 anos. Os días olleiros sentaronlle ben, pero na primavera sempre hai traballo por facer. Un tempo, di, terapéutico. Limpeza de todo o que morreu durante o inverno, cortar a herba, escarabichar un pouquiño na terra para que respire un pouco, replantar tamén as semillas e algunha florciña de tempada, e tamén hai algunhas cousas que hai que podar xa. Concibe o xardín como un cuarto máis da casa de marzo a outubro. 3/4 partes do ano o xardín forma parte da casa. Por iso foron previsores á hora de mercar os mobles de exterior. Son de ferro, porque pensamos que é o máis axeitado para un clima tan húmido como o noso. Temos tamén algunha cousa de madeira, pero madeira tratada. Gasta tempo a gusto e gasta carto sobre todo en tecnoloxía para sortear as tarefas máis escravas, como cortar o céspede ou regar, os investimentos máis caros. Asegura que con planificación previa non é caro manter un xardín. A novatada non acordarse de que os árbores medran, de que os arbustos acaban tendo un tamaño xeitoso, o erro máis frecuente é plantar as cousas demasiado xuntas. Despois dun duro inverno, recolle o froito das horas e do esforzo investidos. O xardín falle o agasallo da súa mellor cara. O Parador de Santo Estevo de Ribas de Sil, na Ribeira Sacra, acolle a Arestora, entrega dos premios da cultura galega. A Editorial Galaxia e a adega Martín Codax están entre os galardoados. Gloria. Sí, forman parte desa listaxe de 8 galardoados que completan o mestre Antón Corral, a Asociación Sempre Galicia, a Bienal de Arte de Pontevedra, a Mostra Internacional de Teatro Cómico e Festivo de Cangas, a produtora Baños Films e os creadores da campaña Aquí tamén se fala. Estes galardóns recoñecen a excelencia creativa e a traxectoria de persoeiros e iniciativas que contribúen a enriquecer a identidade cultural de Galicia. Esta tarde aquí o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou o bo momento que atravesa a cultura galega. Aquelas viticultoras e viticultores que no ano 85, con ánimo de cooperar, crearon a bodega Martín Codax, a cooperativa Martín Codax, e souberon ver que, ademais de defender a orixe dos nosos viños, a mellor maneira era tamén preservando a nosa cultura. Hai moitísimas maneiras de ver a nosa cultura. Pode haber diferentes ideoloxías, diferentes plantexamentos, diferentes ópticas, diferentes sentimentos, pero se os xuntamos todos, ao final temos esa cultura galega que pervive e cada día está máis forte. 50 aniversario da estrea dos míticos Anxos de Charlie, a serie que narra as aventuras de 3 mulleres que deixan o seu traballo como policías para converterse en detectives privadas baixo as ordes dun enigmático xefe chamado Charlie Townsend. As actrices celebraron o aniversario cun emotivo reencontro. Son Kate Jackson, Cheryl Ladd, que sustituiu a Farrah Fawcett, e Jacqueline Smith. A serie converteuse nun fenómeno cultural que chega ata os nosos días e que conta con adaptacións ao cinema. Seguro que moitos e moitas de vostedes lembran a original. Con ela marchamos. Feliz noite. Ata mañá.